Fundación Caixa Galicia, El Progreso e Diario de Pontevedra presentan Peregrinaxe lírica aos lugares rosalianos 1951. Un documental que representa un fragmento irrenunciable da memoria colectiva do país. Medio século despois, o documento é recuperado, restaurado e ofrécese presentado e comentado por 4 testemunhas de excepción que viviron aquel momento. Alborada, Documentales de Galiza, Vigo, presenta Peregrinaxe do Patronato Rosalía Castro, os lugares rosalianos e aitos organizados en homaxe da poeta o Día de Galiza de 1951 en Santiago. No ano 1951 existía xa un xeito de recuperación da cultura galega, polo menos un esforzo por reactualizala, por sacala á superficie. Parece ser que nas mesas dun café naceu esta idea do documental. Eu non tuve noticia de que existise este documental, inda que en realidade soupe moito do proxecto que se fixera de facer esta peregrinaxe rosaliana. Nese momento xa apareceran ou se emitían as sesións da BBC de Londres, na que participaban locutores en vasco, en catalán e en galego, e na que participaban escritores de aquí, na emisión galega, naturalmente, que realizaban os seus traballos a base de vulgarización e de exaltación dos valores galegos, da cultura, etc. etc. A determinada hora da noite, cando sonaba unha sintonía que se chamaba O Galo do Norte, entonces toda a xente interesada polos problemas de Galicia e polos problemas de enemistade coa situación ou de oposición á situación, pois escoitaban estas emisións, xa digo, non solamente en cidades, sino mesmo en vilas e en aldeas. Por ese tempo tamén se publicaba o suplemento de La Noche. La Noche era un periódico dirixido por un carlista navarro, Xosé Goñi, que era un home moi aberto, moi comprensivo da situación da cultura galega, e entonces puxo nas nosas mans este suplemento que se editaba ou que se redactaba en Vigo. E aparte deso, no ano 50 constituíuse a Editorial Galaxia. De maneira que xa había un clima propicio a poñer na realidade os problemas da cultura galega. E unha das cousas nas que se pensou no ano 51 foi facer unha peregrinaxe polos camiños rosalianos, é dicir, os lugares do Val da Maía, do Val de Iria, que estaban vencellados de algún xeito cos cantares galegos e coa figura de Rosalía. Interviron, participaron nela, xentes de distintas procedencias, algúns ortodoxos, outros máis ou menos heterodoxos, e outros simpatizantes coa figura de Rosalía. Era un momento que todavía estaba moi relativamente recente ao final da guerra, que era moi difícil actividades, diríamos, galeguistas. En certo modo, este era unha especie de camuflaxe dunha actividade política grande. Todo estaba baixo, pero, en fin, non se deixou en ese momento por parte dos elementos do galeguismo de actuar baixo corda, utilizando todos os medios que había, ben fora o patronato, ben fora o mismo periódico A Noite. Esta película, que foi feita fai casi medio século, baixo, me parece que por encargo de Antón Beiras, é realizado por un cámara que entonces debeu facer máis películas deste tema, bueno, deste tema concretamente non, pero moi relacionado
ca galeguidade. Para min constitúe unha grande, repito, impresión o ver ali a xente que entonces estaba moi viva, chea de salud, chea de fortaleza, e con un talento que salía dos veces. Aquel día de 1951, cuando fuimos a casa de Rosalía, que nos reunimos todos, toda aquella gente, a da fora, a de Galicia, pois eu sentíame feliz como un paxaro, igual, porque ademais non levaba cerca de min a nadie da casa para conterme. Era eu, unha rapaza moi xoven, pero moi atrevida xa e todo eso. Aunque cando chegaba o momento de falar, era moi difícil, hasta de ler. Pero pasámoslo tan ben que nunca se me olvidou aquelo. Casi no ano 47, era tesoureira das ganancias de Antón Beiras. Cando tuveramos, non sei, 25.000 pesetas, casábamos. E eu levaba, son moi amiga das agendas e moi amiga dos papéis, e levaba as entradas e as saídas. E non había máis que entradas, non saía nada. A primeira saída que se fixo foi pa unha máquina de retratar de segunda man que atopou en Lugo, indo pa Muras a verme. Entón chegou a Muras e díxome: tiñasme que dar tantos cartos para mercar unha máquina que deixei apartada nunha droguería de Lugo que venden de segunda man, porque claro, é que temos que ter unha máquina, porque sin unha máquina non podemos vivir, temos que ter os documentos da nosa historia. Dime conta que había que mercar a máquina, e todo empezou aí. Pero a máquina foise complicando, e aos 2 anos de estar casados xa era unha máquina de cine pequeniña para deixar recordos de, porque claro, non vamos a deixar a fotografía, xa leva 100 anos, agora hai que facer cine, porque non comprendes, hai que deixar todos estes documentos que é a nosa historia, Tita, é a nosa historia, ademais a máis importante do mundo, a que facemos nós, esta estámola a facer, ou seña que estes cartos son os mellor invertidos. E eu completamente convencida de que tiña toda a razón. E así naceu este documental, con esta ilusión, con esta esperanza e con este amor a Galicia e a novedad, ao modernismo e ao progreso. Alborada, documentales de Galiza, Vigo, presenta Pelerinaxe do Patronato Rosalía Castro, os lugares rosalianos e aitos organizados en homaxe da poeta o Día de Galiza de 1951 en Santiago. Nas mesas dun café vigués naceu a idea deste documental. Antón Beiras deulle pulo e corpo. Pedro do Pazo realizou una. Celso Emilio Ferreiro redaitou o texto. Lois Iglesias Fernández emprestou os aparellos. E moitos puxeron unha mau ou un alento para levar adiante esta improvisada mostra e adican aos galegos irmáns que están lonxe da súa terra amada. Velaí Compostela, cidade milagrosa, chantada no tempo, sulcada de séculos, estremecida de ventos e de choivas. Terra de Santiago, con camiños de estrelas no ceo e roitas de pelerinaxe esparenais.
Das rúas composteláns sai hoxe unha peleriñación lírica, camiño dos escenarios rosalianos, onde a nosa cantora viviu e bebeu o recendo poético da terra benamada. Santa María dos Anxos, camiño do Ortoño. A poesía está aquí pendurada do vento como a unha mazá loira. O escritor Borobó evoca a Santiña. Nesta casiña homildosa de Ortoño naceu Rosalía. En ela tamén, un feixe de profesores e estudantes fundaron no ano 1923 o Seminario de Estudos Galegos. O lonxe, as torres catedralicias, como mastros dun barco varado. Os bois remoendo no sosego da paisaxe, mentras polo val do Sar abaixo, o sol pousa xa a súa doce loumiña. Por Bastavales, seus versos voan agora invisibles ao consuro das palabras ateigadas de saudades co fondo sonoro das campás. Foguetes e víspora do Carme. O profesor Pedret fala do simbolismo das campás, das fontes, en Rosalía. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidades. Esta beleza que envolve as cousas é a mesma que sulagou na alma de Rosalía e froleceu nos seus versos musicais e doídos. Lestrove, o pazo señorial da mitra compostelana. Sabor de historia na filigrana das pedras, nos sardíns sombrizos. Thank you.
Baldo Ulla, Padrón, Cesures, Aponte, Terras Largacías, Verdes Panascos. Por aquí, pase niña mente, andivo a soñou a nosa cantora. A ermida. Baixo o modroño onde tanto escribeu Rosalía, Martínez Risco evoca a imaxe oiva, os adeuses. A escritora Concha Castro Viejo escoita entre as ponglas. Pazo da Retén. Eiquí comenzou a vida de Rosalía. O doutor García Sabel, la angustia, su gran servidumbre y su más alta grandeza. Fala Mosquera Pérez, todo emoción. Esta casa onde morreu Rosalía aínda non é nosa. A dona de Rei traínos un sentil saúdo das donas de América. Pura Vázquez leo seu poema A sombra de Rosalía. Doída sombra saudosa da nosa malenconía. A Irexa de Iria, o cimiterio da Adina, nai duda que encantador cos seus olivos escuros. O marqués de Figueroa, presidente do patronato Rosalía Castro. Sola, sola en el alto silencio de la noche. Padrón, padrón, Santa María, les trobe. Adiós. Adiós.
víspora do patrón. A filla de Rosalía, dona Gala, asiste aos aitos que en honra da súa nai lle adica o pobo de Galiza o día 24 de xulio. A procesión cívica o seu paso pola ferradura, camiño do movimento situado nese parque. Unha representación das mulleres galegas e americanas fan ofrenda floral no movimento de Rosalía. O poeta Ramón Cabanillas di os seus versos. O corpo santo da cantora esgrevia, señora da saudade e do dolor. Otero Pedraio ofrenda a súa verba máxica. O presidente do patronato remata o baito. Día de Galiza. Representacións galegas e americáns saen dos aitos que se celebraron na igrexa de Santo Domingo, onde se gardan os restos de Rosalía e Brañas. O representante do Centro Galego de Bos Aires, don Daniel Calzado, expresa o sentir dos galegos de América. Esta dona leva o sangue e os nomes que alumean a alma galega. Gala Murguía de Castro. Don Manuel Casás, presidente da Academia Galega, na súa intervención. Don Manuel Gómez Román, Valentín Paz Andrade e Joselín conversan no adro. Apois dos aitos, a romaxe ergue a súa policromía baixo a donda carballeira do castro de Santa Susana. Rosquillas de Rivadavia.
boletes de pan trigo de Santiago. O xoven pensador Ramón Piñeiro, ao fondo, á dereita, e a poetisa Pura Vázquez disfrutan ante o arume do pulpo. Se o mar tivera varandas. Foi no ano 51 precisamente cando se organizou esta pelerinaxe, cando Galaxia publicou os primeiros libros, Antífona da Cantiga de Cabanillas e case simultaneamente o primeiro dos cuadernos Grial, titulado Presencia de Galicia. Nese tempo, pensouse en facer moitas cousas e a comprometer a xentes que non estaban comprometidas co ideal galeguista, porque tiñan un certo achegamento á realidade galega, e entonces pensouse en facer un pelerinaxe polos lugares rosalianos. Rosalía era unha figura aceptada por todas, que non creaba compromisos de ningún tipo, e entonces utilizouse o seu nome e a paisaxe e o ambiente onde se moveu para facer esta pelerinaxe. En realidade, asistiu xente de diversas procedencias, bastantes mulleres, cousa insólita xa naquela época, e empezouse por Santa María dos Anxos, no Castro do Retoño, onde falou Borobó. Borobó fixe unha evocación destas paisaxes, en donde evocou o que el lle parecía e sentía sobre a figura de Rosalía de Castro. E ali vivira Rosalía de nena durante varios anos, Castías, que as irmáns do pai, que era o crego capelán de Iglesia de Iria, Martínez de Biojo, e que recolleran as súas irmás, recolleran a súa filla Rosalía. E, bueno, todo eso recordei no ali, e tamén que ali foi creado o Seminario de Estudios Galegos. No ano 1923 fundouse o Seminario de Estudios Galegos, que patrocinaron ou concebiron diversos universitarios daquela época, como Figueira Valverde, Luis Bouz ou Fermín Bouzo Abrei, Luis Tobío Fernández, Ramón Martínez López e outros. Estes homes desplazáronse desde Santiago a pé hasta Ortoño, onde nacera Rosalía, e ali suscribiron o documento fundacional do Seminario de Estudos Galegos. Despois de Ortoño, fomos a Bastavales, e ali en Bastavales, como se ve moi ben, está perfectamente clara na película, aparece ali don Paulino Pedré, que era o sacerdote galeguista, xa eran entonces catedrático de Dereito Canónico na Facultade de Dereito de Santiago, e un dos grandes conocedores de Rosalía e un dos intelectuales galegos de máis prestixio naquele momento, e todavía. Ora, entón recordou cunha fala que sempre tiña moi emocionada, moi sentimental, que era falando, e falou maravillosamente, como solía falar don Paulino Pedré,
sobre Rosalía en Bastavales, que tan, que claro, tan evocadora é toda o poema das campanas e tantas cousas que mo dixo ali dun Paulino moi bonitas. Aquí, na ermida, baixo Madroño, donde escribiu moito Rosalía, pronunciou o discurso rememorativo e evocador Martínez Risco, Sebastián Martínez Risco. Diserta don Sebastián Martínez Risco acerca da identificación da choiva co ser da cantora do sal. Entón lucía o sol, e as mulleres e os nenos da aldea acudían á arboleda das torres de ermida, superada a timidez pola curiosidade, en veloz carreira que apenas respetaba o millo xa ben crecido. O sobriño heredeiro da elocuencia de don Marcelo Macías falaba da poetisa padronesa con sutil acento ruesano e con tal pulcritude no léxico vernáculo que as xentes del estrobe, agora solo entón, solo diestras no manexo do castrapo, oíanlle sorprendidas, pensando, imaginando de que parte vendría aquel señor pulcro, sutil, que acababa de deixar o volante do seu coche para dicir cousas tan dulcemente incomprensibles como os versos de Rosalía. Este é Xosé Mosquera e este foi o gran animador, o home que fixo os primeiros esforzos por restaurar esta casa, por reconvertila en fogar de Rosalía, con moitos traballos e con moitas asistencias tamén, sobre todo dos centros galegos de fora, principalmente do Centro Galego de Buenos Aires. Mosquera permanece, dixe, merece un monumento, merece que se recuperen todas as casas de Rosalía que el quiso, quería recuperar, porque a idea do Valle dos Contos non só era recuperar a casa de Rosalía de Padrón, a Horta da Paz, senón que quería recuperar todas donde estuvera, as Torres de Ermida, a Retén, a de Ortoño, todo, en donde puxera as plantas. Para que? Para convertilo en residencia de poetas, escritores, artistas galegos. Bueno, este é o Pazo da Retén, tamén moi ben sellado a figura de Rosalía. Foi García Sabel o que interviu nesta ocasión, falando dos problemas da angustia, dos problemas máis que de cantares gallegos, dos problemas reflexados no seu libro posterior, Follas Novas, en donde se convirte Rosalía de poeta eminentemente popular en poeta metafísico, en poeta que se preocupa da súa intimidade, dos seus problemas, da súa angustia. García Sabel reflexou moi ben este aspecto da vida rosaliana, interpretando, sobre todo, ese libro Follas Novas, en donde se reflexa este segundo aspecto da vida rosaliana. Este poema foi feito para Rosalía de Castro na miña primeira visita á Casa da Santa. Padrón, padrón, Santa María, l'estrobe, adiós, adiós, Rosalía de Castro. Funga o vento por padrón e un anxo ven pola ría con verbas de anunciación e a sombra de Rosalía. Pola paisaxe estendida da terra que dela é nosa, chegando a nos ben saudosa, amante sombra dorida. Ven a pombiña rulando, ven a pombiña sufrindo, polos camiños chorando, polas campías sorrindo. Santa María, padrón, l'estrobe, que vento pasa polos corrunchos da casa, batendo o corazón. Sombra que tanto rondou, roída frol da tristura, de sello, mágoa, tortura, que malferiu, que matou. E a santa que ven, e a santa da nosa pena ledicia, e a santa,
o sol de Galicia que cantando chora e canta. Ven cos fantasmas e escuras tempestades pavorosas, marmulos das augas, rosas, roucos ventos, espesuras, laios de ausencias, dor da escravitude, da aldraxe, do triste pelerinaxe dos emigrados, amor da terra, cravos ferindo o corpo e alma da bondo, e a lana entraña no fondo, a morte loba sentindo. Ai sombra de Rosalía, dorida sombra saudosa da nosa melancolía, quero acharte, Rosalía, na terra que é tua e nosa. En Adina xa sabes que en donde estuvo enterrada Rosalía durante 4 ou 5 anos hasta que trasladaron os restos Santo Domingo. Ela ademais quería estar enterrada en Adina, porque era un cementerio que ela cantou en versos inmortales, e hasta que por iniciativa dos galegos de Cuba, que sempre todas as iniciativas viñan dos galegos de Cuba, a Academia, Fundación da Academia, Academia Galega e cosas así, tamén foi, pois foi por iniciativa deles, e levouse a Santo Domingo, que creouse o Panteón de Galegas Lustres. O Marqués de Figueroa era un home vencellado á cultura galega de algún xeito, porque seu tío, o famoso Marqués de Figueroa, fora un poeta en galego que sentía admiración profunda pola figura de Rosalía. E esta herdanza do seu sobrinho reflexou-na de algún xeito, falando nesa ocasión con emotividade e con precisión sobre a figura estudiada. El fora alcalde de Santiago no ao principio do movimento, ao principio da guerra. Non foi o primeiro, no momento peor dos paseos e atos, non. E dos fusilamentos, non. Foi un pouco despois, cando estaba a cousa un pouco máis. E foi un alcalde que non deixou ningún, non quedou bastante ben, nadie tiña nada contra ele dicir, nin de izquierdas nin de dereitas. E despois, máis ben, políticamente separouse en certo modo do franquismo porque era monárquico juanista. Formou parte do consello de Don Juan en Estoril, non? Con esta simpatía tal, por iso escolleu o mesmo vello dos contos que era en realidad o que nombraba, o que era para sustituir a Don Luis Iglesias na presidencia. E dese modo dábase o patronato un pouco de... era un parachoques tamén, era un pararrayos o Marqués de Figueroa, en certo modo. Na víspera do patrón, a filla de Rosalía, Doña Gala, Doña Gala era a última das fillas de Rosalía de Castro, que era irmá xemelga do pintor Ovidio. E ela asistiu con moita emoción a estes actos que, en honra da súa nai, lle dedicaba ao pobo galego. Recibía a xentes de diversas procedencias na súa casa da Coruña, incluso a estudiosas estranxeiras que viñan a facer tesis de doutoramento ou traballos de investigación sobre a autora de Follas Novas. Parecíame imposible que ela fora a filla daquela nai, porque non se me parecían, porque Rosalía era moi alta e a señora estaba xa pues, bastante anciana, verdad, e todo eso. Pero había outros detalles que por películas ou así, por cousas onde a vin a Rosalía, pois se me llevase moito. Entonces eu solo quería facerlle preguntas sobre ela, como era ela. Y ela estaba encantada. Decía, mi madre era, como decía,
como una llama. Mi madre era como una llama. Cuando se movía, parecía que todo vibraba y todo se removía y ardía. Y tenía un aire muy, muy personal. Fixeronlle unha ofrenda a Rosalía, mulleres de aquí está don Daniel Calzado, que era entonces directivo do Centro Galego de Buenos Aires, e asistiron, xa digo, mulleres, non solamente mulleres galegas, sino mulleres que procedían de América, sobre todo de Buenos Aires. Ramón Cabanillas recitou uns poemas e evocou a figura de Rosalía neste acto cívico, nesta procesión cívica, que rematou frente á estatua de Rosalía na Alameda. As arboredas que alancé a lúa, os milleirales que recoito o sol, a miudiña choiva del estrobe, as verdegallas veigas de Padrón, os degraus do cruceiro de Ramírez, cadeira dos teus soños ao solpor, os sardins da Retén, as badaladas dos sinos melancólicos de Herbón, saben dos teus cantares harmoniosos, ecoan de continuo a tua voz. Otero Pedrallo pronunciou un discurso moi emotivo, moi fluido, coa riqueza expresiva que o caracterizaba, evocando todo o que significaba o acto no que participaba. E fixo unha alusión aos enterrados do cemiterio de Chacarita de Buenos Aires. Pero, aparte desta evocación aos enterrados no cemiterio de Chacarita, eu teño unha lembranza un pouco neboenta de que citou de pasada o nome de Castelao tamén. Esta misa de Rosalía de Castro chegou a cobrar unha importancia moi trascendente, ata o extremo de que viñan ou concurrían a ela non só xentes de Compostela, senón xentes procedentes de Galicia toda. E houve un momento, en anos posteriores, en que, vista esta significación da misa de Rosalía como esencia da galeguidade, se produciu un feito anormal. É dicir, concurriu unha centuria de falanxistas que ocuparon os postos antes de que chegase o resto da xente. Había unha tenda que era o refugio da galeguidade casi en Santiago, porque ali traballaban Beiras e o Vello dos Contos. Eles organizaranse antes da Guerra de España, se empezaran a organizar a misa de Rosalía, que se continúa celebrando todavía, e conseguiron que se seguira celebrando nos anos máis difíciles, nos anos da persecución, nos anos tremendos do 36, do 37, do 30, a misa de Rosalía, máis ou menos secreta, casi podíamos decir, continuouse dicindo. Casás foi precisamente o que salvou de algún xeito a Academia Galega. Ele fora alcalde da dictadura de Primo de Rivera, era un home conservador, un home de dereitas, e cando se desmantelou o Seminario de Estudos Galegos, conservouse a Academia Galega en merced, seguramente, aos seus esforzos. Unha Academia Galega que estaba medio deserta naquele entón, porque moitos dos seus compoñentes, dos seus membros numerarios, estaban no exilio, outros finaran, etc. etc. Gómez Román era o último secretario xeral do Partido Galeguista. Foi un home que nos primeiros tempos foi perseguido, que estuvo totalmente afastado das cousas, que se refuxouse nun xalé que tiña nas aforas de Vigo, en Teis, onde vivía cunha compañeira. Este home mantuvose sempre firme nas súas posicións, hasta o extremo de que cando nos anos 40 se comenzou a reconstitución do Partido Galeguista, el foi un dos iniciadores. A Rosalía apenas empezamos
agora a merecela. E oxalá os raparigos que se desplazaban velozmente dende a retén a matanza e dende a horta da paz ao caposanto da Dina para oír falar ao doutor García Sabel, a Mosquera Pérez, ao Marqués de Figueroa sobre a angustia, a casa e o dolor de Rosalía, sigan sentindo sempre por ela esa pueril, inocente curiosidade. Tamén a curiosidade enxendra amor. Se o mar tiver a varanda,